Mozambique, a luta contra, a luta contra. Hola, quero vos enviar un saúdo a Garimoso dende Budapest e invitarvos a unha actuación enerxética, dinámica, carón, non compartindo escenario, pero a carón de outros artistas increíbles, o día 30 deste mes. Nada, mando vos unha aperta, vou se xera desta cúpula que... E este cham... E unha aperta afectuosa. Ata pronto.